3. Vamos a ver unha misa gospel, que en teoría hai pouca xente nesta que vamos, en Pilgrim Cathedral de Harlem. Collemos o metro ata aquí, un pouco cao, porque tens que ir e, bueno, parece que quere chover. Logo faremos museos por aquí, seguramente iremos vendo, porque os luz pechan os museos. E, así, de principio, plan, son as 10 e algo, a misa esta de gospel é ás 11:30 e nada, estamos cerca de la Guardia Aeroporto, se escoitan un pouco os avións. Pero bueno, a ver que tal a misa, a ver se podo gravar algo, coller algo e logo un pouco de museos porque temos aquí dentro del parque. Bueno, acabamos de sair da misa gospel que, bueno, estaba vendo e foi un pouco máis coñazo que esperaba. Foron 2 horas largas. Fomos unha que, bueno, non había moita xente como xa vistes, pero carabillo, o speech foi longo como un día sin pan e moito amor, eso sí, viñeron toda a iglesia a saludar porque, bueno, aún había algún turista máis, seríamos 8 ou 10, viñeron todos a saludar, a Rosamán, a recibirnos e, bueno, está ben. O tema é un concerto, a primeira parte completamente, con batería, baixo e piano, e logo un speech tremendo que neste caso repetiuse, pero bueno, supoño que variará de igrexa e tal. E nada, ahora vamos a baixar por Malcolm X cara ao centro e, bueno, cara ao centro, sí, cara ao Midtown para Central Park e por aí. Estamos en Central Park, ali atrás temos o edificio Dakota, que era onde vivía, bueno, ahora vive Yoko Ono, e nada, vamos a seguir, vamos a ir a Guggenheim e esto completamente na sombra. Acabamos de salir de Guggenheim, vamos a ver esa obra de Joy Drive, de San Joy Drive, que está xustiño ao lado de Central Park, que tenemos aquí, e estamos na parte dos museos, que se chama a propia calle dos museos, e nada, bastante ben. Os que son me decirvos antes que o Central Park, que seguimos aquí ao lado, que estamos por a mitad, ten 4 km de largo, que está moi ben, sobre todo para o calor que fallose, e 800 metros de ancho. Por exemplo, xusto de aquí ao outro lado está o Museo de Historia Natural, pero hoxe non iremos porque hoxe pensan os museos ahora a 6 menos cuarto, que son casi xa, faltan 40 minutos. Así que nada, iremos otra vez por Central Park y a ver si vamos a ir ao Topo de Rock.
Pechamos o día en frente do New York Times, da sede do New York Times. E nada, parece que fechamos pouco, pero andamos desde arriba, desde Harlem ata outra vez ata o centro, ata Ballon Park, e foi un tute fantástico. Atopamos a dous galegos, por certo, Central Park. E nada, ahora íbamos a subir a todo de rock, pero había unha cola tremenda, así que deixaremos para outro día desta semana. E pouco máis por hoxe, mostear, a dormir e mañá moito máis.